Zapateiro é o que por oficio ten facer ou amañar zapatos, tamén remendar os rotos ou gastados. Zapateiros son Celso Barro, quen comenzou neste oficio moi novo, así como Raúl Bellas, quen dende fai máis de 30 anos exerce este oficio. Por iso eles mesmos vanos explicar en que consiste, como se fan os zapatos e cales son os motivos de que esta profesión vai en decadencia. Boas tardes, Sito. En que consiste a profesión de zapateiro? Pois a profesión de zapateiro consiste, máis que nada, en reparación do calzado. Antiguamente facíase de zapato novo, hoxe xa un zapateiro é raro que o faja, únicamente algún destes que se dedican a así, facer zapatos de artesanía, pero xa son moi contados, xa hai moi pouquinhos. Antiguamente, ademais disso, facíase moito os zocos. Non sei se sabedes o que é. Pouco recordamos de... Os tocos eran feitos así que se aproveitaban os zapatos, co corte, metíase de madeira para baixo. E máis de vez, había algún señor que os facían todos de... Facían, en vez de facer o corte mismo do zapato, era novo. En vez de facelo do vello, estes señores facían, sabía xa o que era eso. Porque moitos axiña que cando, o corte cando vai todo estropeado, o zapato vai todo estropeado, o corte está pasado tamén. E mételo nun zoco e tes os pés fríos por arriba seguido. E para baixo non que madeira. Pero un señor, algúns señores que sabían o que era eses, non. Estes facían o corte novo, facías un zapato e un zoco había que formar primeiro unha forma, e despois facías o zoco. E, pois, ademais disso de antes, tamén se usaba moito as zocas, que chaman as zocas encañadas. Había zocas de cañas de neumático dos coches, a mar de coiro. As mellores eran as de coiro. Pero esas eran moi caras, entón a xente non traballaba moito por eso, non andaba por eso. E, pois, os zapatos había tamén que facíamos, daquela facíamos moitos zapatos novos, daquela non había goma, non había pouca, eu ainda me teño recordado, ainda me teño axudado unha cubierta dos coches a desfacela, para quitarle as lonas, porque de antes non había, despois sí que xa empezaron a traballala, e xa veña a goma cortada desa dos coches, xa ben, ben preparada, pero o primeiro non había, había que facela como podíamos. Ti como empezaches a profesión de zapateiro? Por necesidade ou te gustaba? Ah, eu cando empecé, pois, a dicir a verdade, empecé como de coña. Porque meu hermano de un pacester traballaba na empresa. Eu viñerme buscar pa pinche tamén pa a empresa, e non tiña ben os 14 anos, tiña 13, faltaban uns meses, e pum, e me dixeron que hasta que os 14 que non. Entón, eu, como meu hermano traballaba, eu tamén queria ganar, porque me parecía que iba a ganar enseguida. E fun a falar co primeiro jefe que tuve eu, con un tal Porriños, e falei de se me enseñaba, dixome que sí, e fun pali, e recordo-me ben que o primeiro traballo que fixe foi endreitar puntas. Nada máis que endreitar puntas? Nada máis que endreitar puntas das que se usaban para montar os zapatos. Porque así aforrábalas, non había que volver a comprar, volvíamos a preparar. E despois xa me empezou a enseñar a facer o fío, e despois empecé a facer uns arreglos pequeniños, porque ali facíamos, eu estaba por os arreglos, e o jefe de Porriños estaba para o novo, e montábamos, empalmillar, poñer de vir ao zapato, e empalmillaba o seu, e coser os fondos tamén. Cosía yo seu, eso cosía seu porque mentre eu cosía dous pares, el cosía un. Se eu tiña a máscara preparada para facer o calzado novo, eu os arreglo. E con eso botei uns 3 anos aproximadamente. Depois un día cabreámonos e fun para a Presunta Rodrigo de López. En esto ali empecé, parecíame que iba a ganar cartas enseguida. Pero botei moito tempo sin ganar nada. O primeiro sueldo que foron 2 pesetas por día. E despois, cando me fun para Xunta Rodrigo de López, xa fun para ali xa ganando 1 peso. Isto que ano era? Máis ou menos? Máis ou menos, pois, eu empecé no 48, unos 52 ou 53, diría. 52 ou 53.
Despois estuve con Rodrigo, quixérame levar de Rodrigo, quixeme levar o Pena do Curro, coxe non está, que morreu. E se levábame 8 pesetas para me deixar a Rodrigo, xa me daba Rodrigo tamén, deu máis. E depois, ao pouco rato, volveu outra vez porriño por min. E se me daba 15 pesetas, Rodrigo, pois eu non cambiaba, tanto polo tanto non cambiaba, seguía con porriños. Con porriños, con Rodrigo, pero ele non me subeu e volvi para xuntar porriños. Para aqueles tempos que era un bon soldo ou... era un soldo... Cuando, naqueles tempos, pois, para un oficial non era a carta. Para un oficial, ainda hoxe mismo, o zapateiro hoxe mismo, casi está tirado. E daquela, pois, para quitar un zapateiro, para quitar un sueldo un pouco como debido, tiñam que empezar ás 9 da mañan, a mellor como facíamos nós. Eu empezaba ás 9, paraba a 1, volvía ás 2 ou ás 3, e hasta ás 12 ou a 1 da noite, traballando. E traballábamos, e os domingos íbamos incluso traballar hasta as 2 ou por aí. E o zapateiro, para quitar daquela un sueldo un pouco regular, había que traballar moitas horas. Entón, hoxe un zapateiro non... Hoxe un zapateiro, cos traballos que se faz, porque daquela era toda a base de coser, de o pegado non había nada, botabas unhas medias horas, tiñalas que coser. Os zapatos tiñalos que coser todos. E hoxe, casi todo pegado. Hoxe, tendo unha zapatería, un pé ben montado, os aparatos todos que lle faz falta, hoxe quito bastante o sueldo. Non é unha cousa como dicir para poñerse rico, eh? Bueno, pero as profesións todas... Sí, pero hai outras profesións que quitan, porque hoxe un zapateiro, eu non sei, pero... que non sei como van os precios hoxe dos arreglos, non sei tampouco como están, pero... Hai de todo, están caros. Están caros. Non sei se vale a pena arreglar uns zapatos ou non vale a pena. Bueno, mira, un zapato de plástico destes malos non compensa, o dun fulano non compensa arreglarlos. Pero se me vas un zapato caro, o zapato, por exemplo, o zapato de suela, un zapato para vestir, ese compensa xa arreglalo. Eu recordo-me cando os facíamos porriños a Maseu, os zapatos botaban as medias suelas destas de plástico cando empezou a vir, e botaban desde que iban xa cascaos. E o zapato, que nosotros falábamos en contra nosa, o zapato para que lle dure de suela, polo menos, conforme o compras, aunque o poñes unha vez, sí, é igual, pero debías de meterse ao espai automáticamente, que iso é interminable. Sí, porque hoxe mismo hai xente, eu mesmo, compro uns zapatos, ao momento xa vou ao zapateiro para que lle poña unhas tapas. As tapas é detrás, pero bueno, sí. Diante é o espai, un espai diante. Unhas medias suelas, como lle chamamos. E isto sí que, porque cando andan con eles a suela, pois mollase, collexe a porquería para baixo. E cando os vas a botar as medias suelas a rascar, polo centro sempre tenden a despegarse. Entonces, cando é novo, non ten esa porquería, non se te despega. Eu teño todos os zapatos de suela, teño algún que leva máis de 2 anos que medias suelas, botadas, e non se van. Para hoxe non é traballar, hoxe o zapateiro non é traballar. Traballar era de antes. Como yo para botar algún zapato que tiñas que arreglar destes de home ou mellor, que había, primeiro coxíamos a vira adentro, despois coxíamos a vira, logo botabas o día con eles. Para cobrar ao mellor, se cobrabas 20 pesos, chamaban de ladrón. Entón, os nosos artesáns es comenzaron a modernizarse. De arranxar os zapatos a man, pasaron os novos utensilios desta profesión. Ah, como se chama a viuda de Pedro Fernández de Ferrol, trouxe un motor, a transmisión fixármos de Varela, fun a Coruña para que me deran o permiso de enganche de industria, o cual había que andar de ventanilla en ventanilla, diñe 5 pesos ali a un home de resolución a papeleta. E vim pa aquí e puxen o motor. E puxeme a traballar, porque senón eu tiña unha polidora de pé que comprara os de marraxón. Foi como empecéi, con eso era co que funcionaba. E agora tiño un motor ese.
O resto da ferramenta, que foi? O resto da ferramenta, pois, pouco a pouco fomos facendo con ela, según... Que materiales? Pois, pinzas, cousas desas, hormas que había que renovar, cousas destas, eso mismo. Un par de zapatos, canto tempo leva a facer? Bueno, hoxe... depende, naqueles tempos, pois, día e medio, porque había que coser moito, e eso, para facelos ben, levaba día e medio, tranquilamente. Sí, porque hoxe xa non fai zapatos, ou fainos? Hoxe xa non fai os zapatos e pouco máis do resto. É un arreglo normal de... É un arreglo normal, depende como veño o zapato destiorado, se ven un pouco ben, logo se fai, senón, pois, leva máis tempo, eso depende do zapato. Temos aquí uns par de zapatos que parece que son antigos, pero realmente a moda creo que volve outra vez con algún destes, non? Pois parece que volve, sí, pero estes teños aquí como recuerdo, porque precisamente foron dos primeiros que empecé a vender por 60, por lá, 61 e por aí. Como ve o futuro desta profesión? Pois vexo bastante mal, porque hoxe, non sei, a juventud que quer aprender, porque non aprenden a isto, non aprenden a ninguna outra cousa. Se a vida vai así, vai ben, se se sigue así. Agora o caso é que se siga así. Eso mismo, que se pode seguir. Porque antes tampouco aprendíamos, nin traballábamos, porque nos gustara traballar, pero había que traballar, porque eu, para ter o primeiro reloj, tuve que xuntar para ele como puiden. E para ter os primeiros zapatos tamén, así sucesivamente, non sei. Se non se pegan algo ás profesións, non vexo que todo o mundo, e máis eu tamén teño un fillo estudiando e eso, pero non vexo que nunca pensei poderlo mandar á universidade, pero non creo que todos podan defenderse do estudio, e polo tanto que todas as profesións son boas, aunque sea de zapateiro. E o futuro, como é o futuro desta profesión? O futuro desta profesión é vexo que terminando estes vellos que hai hoxe, porque hoxe a juventud ningún lle dá por aprender esto. Non hai ningún, eu non vexo ningún que queira aprender a... Eu tuve aquí unha vez a un chaval, porque non me quiso estudiar, e traía o paixón tamén, e puñou aquí a traballar, pero... Estaba, pero... non lle prestaba atención pouco ni moito, que non lle gusta, é como o meu ou os demais. Se que é unha profesión... Unha profesión que vai en decadencia de todo. Que... Muy bien, isto é todo, para despedirnos, dende aquí, en nome de todo o equipo, queremos dar as gracias a estes dous artesáns da zapatería. Eles, moitas gracias. De nada, hombre. I really love your peaches, wanna shake your tree. Lovey-dovey, lovey-dovey, lovey-dovey all the time. Ooh, baby, I sure show you a good time. Cause I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a joker, I'm a smoker, I'm a midnight toker. I give my love.